Meu pai naceu hai unha chea de tempo. Bo día a todos. Que hai, Elmer? Meu pai habitaba nun mundo que parecía que non chegaría nunca a desaparecer. Foi daquela cando viraron as tornas. Elmer! Pero éramos un neno como a calquera outro. Facía raspaduras nas pernas e desbordaba a imaginación. Por que é tan complicada a vida? E aí é onde entro eu. Portácheste moi ben. Mereces que tamén eu me porte ben contigo, Elmer. Víveche moi cerquiña, nunha illiña que hai ao lonxe. Unha criatura espectacular, singular, auténtica. Un dragón. Chámome Elmer. Eu son Boris. É menos chulo, pero penso que me cae ben. O caso é que, de aquí a nada, meu pai poñería os pés en terras que nunca antes un neno pisara. Perigosas. Elmer! Inhóspitas. ¡Socorro! Descoñecidas. Así vou ser eu en canto consiga botar fogo. En canto salve a illa. O que? Que vas salvar a Illa Brava? Non vou caer nesa. Nin na auga tampouco. Se xa salvache la illa, eu ben te vin. Non, iso foi grazas ás aigua. Pero non o fixen ben, porque a illa segue a fundirse. Algún método seguro que saberás. Vos non vedes que temos connosco este dragón. Hai que sair atrás del educativo. E agora que vou facer, Elmer? Ti tranquilo, porque vou ir contigo. Levantámola xuntos. Ti és moi resolto. Por favor, hai que sair de aquí. Non hai nada no mundo que che meta medo. ¡Coño! Coídote eu. Hoxe tiven moitísima sorte. Pero mañá hei ter moita máis aínda.